ten ese sorriso nervioso de ter rematado de facer algo excitante e que acaba de aterrar tras facer un salto en paracaídas, algo que, ademais de pôr a adrenalina polas nubes, nunca millor dito, quita o estrés e xera confianza nun mesmo, ou iso din. Durante 5 xornadas de intensa actividade, máis de 6.000 persoas tiveron a oportunidade de achegarse ao mundo aeronáutico na edición número 12 do Criterium Aeronáutico de Galicia en Rozas. Os requisitos? Ter ganas. Pois viñamos para ver os avións, os drones, porque veo o pequeno e tamén lle gustan. Entonces por eso viñamos pasar aquí o día. Nós estuvemos moi ben, pasámoslo moi ben. Si, paga a pena vir. Se amas os nenos gustalles moito. Alejandro, que é o que máis che gusta? Tirarse en paracaídas, porque gustame o extremo. A él e a outros moitos como a él que tiveron a sorte de facer o seu bautismo de voo ou saltar por primeira vez en paracaídas. É para tirarme en paracaídas por primeira vez, que nos fai moita ilusión, e vamos a ver que tal, a experiencia. Fai anos que teño esa ilusión, non sei, pareceme algo simpático. Falámolo algunhas veces e eu xa viñen con intención de facelo máis veces e por culpa do tempo non puiden. Este ano, pois, viñemos. A Festa Aérea de Galicia leva xa 12 anos ofrecendo aos asistentes a posibilidade de coñecer en profundidade o último do mundo aeronáutico, desde os simuladores, aeronaves da Policía Nacional ou salvamento marítimo, e tamén ver de cerca os avións que participan na Volta Aérea a Galicia. Este ano tamén houbo novidades. E incorporamos inclusive un avión, vamos, un cometa destos que tiene motorizado para acoplar sillas de discapacitados, o sea que también lo tenemos este año. Algo que na Asociación Prediv Galicia, plataforma de persoas con discapacidade física, non dubidaron en probar, e con moita ilusión, por certo. Veño coa asociación a botar un vistazo a todo isto e ao largo do día non sei a que hora imos facer para motor. Os compañeros que vemos na silla de rodas, todos vamos a facer paramotor, ou intentalo, polo menos. O paramotor é algo así como parapente, pero ten un motor por detrás, é a única diferencia. Eu estuve vendo vídeos en internet. Non sei moito de alturas, eu son máis de estar nos cos pés na terra ou debaixo do mar. Pero bueno, vamos a probar a ver que pasa. Vamos a asegurar que le venta da gasolina todo conforme. E parece que o estivo. Pero, sen dúbida, unha das actividades que máis gosta e máis exclamacións provocan os asistentes, ademais do paracaidismo, é a do voo acrobático. Oliver Frutos, piloto especializado, leva colaborando co Criterium 3 anos pilotando un avión de adestramento militar ruso, o máis parecido a voar nun caza. Voos duns 20 minutos de duración, no que poñer a proba a templanza dos máis sosegados. Normalmente son 20-25 minutos y después muchas veces hay gente que me pide ya aterrizar un poco antes, ¿no? Nosotros nos adaptamos a la exigencia, entre comillas, del que está atrás, ¿no? Porque de lo que se trata es que se lo pase bien. Entonces, bueno, pues cada maniobra le preguntamos, oye, ¿cómo te sientes? Porque hay maniobras que tienen más fuerza centrífuga, entonces lo que todo el mundo escucha de la fuerza G, pues hay maniobras que requieren menos y otras que requieren más. Cuando ya vemos que a lo mejor el pasajero está un poquito así, pues hacemos otro tipo más suave y ya está. Y si nos abrimos la cúpula y sacamos el brazo y nos ponemos a dar un paseíto y vemos Lugo y vemos la zona, que es muy bonita. Unha paixón que leva cada ano a 15 persoas a sacarse o título de piloto privado nas instalacións de Rozas. Que desde fuera muchas veces parece que esto es una cosa para ricos o para gente super gente, que no, que esto lo puede hacer cualquier persona, se puede sacar aquí el título de piloto y pueden aprender a volar y hacer todo esto, o sea que darle un poquito a la gente, darle a entender que está al alcance de cualquiera. El Aeroclub de Lugo hace grupos, comparten avión, hay muchas maneras de que una hora de vuelo te salga barata. Os drones, vehículos aéreos non tripulados, tan de modas nestes últimos anos, tamén tiveron unha presenza destacada no Criterium, en especial co iSpider 2, un dos poucos que voan hoxe en día en Galicia. O aparato pois, é moi estable, moi seguro, podes facer grabación de vídeo, podes facer grabación en fotografía en RAW, en alta calidade. Son moitas as vantaxes que ten este aparato frente a outros que son máis grandes, sobre todo pois é moito máis manexable, podes leválo a calquer lugar moito máis fácil, podes traballar no medio dos árboles con el. As exhibicións de aeromodelismo tamén fixeron alzar a cabeza a máis de un. O Criterium é un evento consolidado no que cada ano colaboran empresas do sector e tamén institucións como a Deputación de Lugo,
principal patrocinador desta edición. Nos todos os anos xa vimos colaborando de ano atrás, pois ten unha subvención nominativa de 10.000 euros e xa digo, nos parece que é interesante pois tamén que este mundo que non está moi desarrollado logo, pois que agora pois entre a aposta polo do goberno e da Xunta pois por Rozas, pois esperemos que colla un auge e que isto pois sirva para dar a conocer o que é o mundo do avión, que eu creo que é o importante, non? Unha aposta que supón o crecemento do sector aeronáutico na provincia. Para Lugo ya ahora, bueno, en principio significa que es un puertas abiertas con aviones del ejército, un puertas abiertas con los helicópteros de las fuerzas de seguridad del Estado, que si no, no hay otra posibilidad de verlos, o si los ves malo porque te están multando, pero creo que además esto, estamos en el 12º, ha significado el mantener vivo toda esta actividad para que al final se pudiera implantar aquí Indra y ahora se pueda estar pensando en que vamos a tener también una zona para estudios de temas aeronáuticos en la residencia antigua, vamos, en el barrio de la residencia, o sea que yo creo que ha supuesto que esto todo mantuviera la llama encendida durante tantos años. Uns días que aportaron coñecemento e novas sensacións, ademais dunhas vistas espectaculares.